Por terceiro ano consecutivo, o Concello da Pobra volve poñer en marcha a campaña de Nadal Caramiñas na Pobra. Durante todo o mes de decembro sortearánse 200 caramiñas diarias, a trocarnos máis de 40 establecementos participantes. Este é o terceiro ano onde imos poñer en marcha unha campaña onde sortearemos 200 caramiñas, o que é o mesmo 200 euros diarios dende 1 de decembro ata o 31, para despois trocar nos comercios ou nos establecementos dos servicios do noso Concello. Eu decir que foi todo un éxito. O ano pasado xa presentamos os datos e foron máis de 5.000 as fotos que se subiron o que é o Instagram para participar dentro desta campaña, e a incidencia que tuvo a campaña pois foi en números moitísimo maior. O método de participación é moi sinxelo, tan só é preciso fotografarse en calquera dos recunchos do Nadal con decoración especial que se repartirán polo casco urbano e subir a foto a Instagram etiquetando a conta Caramiñas na Pobra. Teñen que sacarse unha foto nos recunchos de Nadal que van estar por toda a nosa vila, e teñen que etiquetar a conta Caramiñas na Pobra. Os sorteos van ser un diario e vanse facer públicas as persoas gañadoras os xoves e vanse entregar as caramiñas o sábado aquí no Fogar do Nadal entre as 11 e a 1 da tarde. As bases do concurso xa están dispoñibles na web municipal apobra.gal.